Bo día a todos e a todas. Imos dar comenzo a este pleno ordinario do Concello de Fene de 1 de agosto de 2024 con 9 puntos na orde do día. O punto primeiro, aprobación se procede da acta da sesión ordinaria do 4 de xullo de 2024. Se hai alguna intervención. Punto número 2, dación de conta das resolucións da alcaldía dende a número 865 a 1008/2024. Perdón, señor alcalde, vou facer unha pregunta en relación coas resolucións da alcaldía. Estou buscando o número, pero seguramente que xa se dá conta coa pregunta que lle vou facer. En relación co nomeamento da técnica de xestión de recaudación, en relación con esa resolución, resulta que, polo que pon na resolución, existía unha lista que se declarou caducada e unha funcionaria deste Concello pasa a pedir a excedencia, evidentemente, e a ocupar esa plaza. Se nos podía dar algunha información máis ao respecto. Quero dicir, non respecto á persona que ocupa, sino... as preguntas serían, caduca, anula esa lista, pero esta señora estaba xa na lista porque a persona que estaba renuncia, non? Ou algo así. Se nos pode explicar un pouco, porque a verdad non o entendí moi ben. A ver, polo que me corrixen, pero o que hai é unha lista con unha serie de persoas na que xa estaba esa traballadora. Renunciaron os anteriores ou non puderon, entón foi ela cando aquí colleu a... Había varias bolsas e se caducou outra. Eran varias bolsas. Pero, perdón, entonces a persona que ocupaba ese posto ou non é a mesma persona, que non quero dicir nomes concretos. Hai un señor que ese non estaba non é parte de... Co posto que estaba ocupando aquí traballando non é o desa lista. É que hai isto? Sí, pero renuncia porque esa persona está de baixa médica, non podía... Claro, está de baixa médica. Entón non podía ocupar o posto. Perdón, que estamos liando. Pero entonces, este señor, a plaza que está ocupando aquí, aínda que este de baixa, ele está ocupando unha plaza, non é esa. Entonces non se pode, cando lle den a alta, non se incorpora. Si algún día ya dan, claro, que igual les pasa incapacidade, bueno, esas circunstancias. Eso é a miña confusión. A ver, para ese posto había varias bolsas, que ás veces o facemos. Cando nos queda unha bolsa un pouco parca, facemos outra bolsa. Entón, non caduca anterior. Pero neste caso, había, creo que eran 2 bolsas. A primeira caducou porque quedou xa a única chica que había, renunciou, dixo xa se daba de baixa. Vale, entón vamos á segunda bolsa. A primeira persoa desa segunda bolsa era un traballador deste Concello. Se lle ofreceu o posto, dixo non aceptou a oferta. A segunda persoa da bolsa, que era esta traballadora, si aceptou a oferta. Entón, por iso pasa a excedencia, porque podía cumplir os requisitos para pagar a excedencia e aceptou o posto como funcionaria interina. Vale. Entonces, o señor que está de baixa non estaba ocupando ese posto. Vale, xa está. Ben, pasamos ao punto número 3, aprobación se procede do informe da Conta Xeral do exercicio 2023. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Bo día a todos e a todas. Unha vez que foi formada a Conta Xeral do Concello correspondente ao exercicio 2023 e informada favorablemente pola Comisión Especial de Contas en sesión que tivo lugar o 1 de xullo de 2024, foi exposta a público 15 días hábiles, ao non haber presentado ninguna reclamación, reparo ou observación, traese agora ao Pleno para someter a aprobación a Conta Xeral correspondente ao exercicio 2023. Gracias. Palabras, Partido Popular. Bueno, primeiro queríamos facer unha consideración en relación coa memoria desta Conta Xeral.
no resumo, se fai conta no apartado 8 que non se fixo ninguna inversión en bens inmobles e según, bueno, non sei que bueno, todos somos coñecedores que se adquiriu un local na Avenida Naturais, un entrechán, e aínda que foi con unha subvención da Diputación da Coruña, en parte sufragada, entendemos que se tería que haber incluído aí, porque o Concello incorporou o seu patrimonio. E esa adquisición creemos que do ano 2023, de finales de ano. Entonces, nada, creo que eso deberían de comprobar. Despois, por outro lado, con respecto ao informe de intervención, pois, pese a que o que se esforza a señora concelleira en decirnos que a falta de ingresos é o que motivou esa xeración no incremento do gasto de hasta 1.800.000 euros que foron recoñecidos e pagados no ano 2024, unha parte, case 400.000 euros, en Xunta de Goberno, e outra parte foron recoñecidos 1.600.000 euros en 500 e pico mil euros en pleno e con as correspondientes modificacións de crédito. Pois nos vamos a este informe. Dice que o importe total da recaudación representa unha porcentaxe de execución sobre os dereitos recoñecidos dun 95,95%, un 4% menos do 100%. Lle digo isto porque na conta xeral do ano 2022, o sea, a do ano anterior, na que vostedes tamén gobernaban, o grado de execución dos ingresos era dun 75%. E non nos temos que remitir a eses informes, ustedes tuveron un resultado no ano 2022 dun desaforro de 470.079,15, non dun 1.800.000 euros. Se nos vamos ao ano 2021, este Concello aínda tiña un aforro, non moito, de 32.932 euros, que pouco significa, pero o grado de execución dos ingresos era dun 82%. Entonces, queremos alientar o que lle vinimos mantendo, preguntando, instando, de que vostedes gastan máis do que teñen, pero non é que gasten un pouco máis do que temos, é que vostedes gastan moitísimo máis. Hai un desfase de control do gasto que é algo exagerado. Si é certo que no informe se nos dá traslado de que existen unha serie de problemas cos padróns, isto realmente o vemos neste informe, noutros informes de contas non se fai mención, pero todos somos coñecedores, por exemplo, que a taxa pola prestación do servizo de axuda no fogar no ano 2020 se levaba sin recaudar desde o primeiro trimestre do ano 19 e non existían estes problemas. Quero dicir que sempre tivemos un problema en recaudación, gobernando uns, gobernando outros. O que, dende logo, non tiñamos era estes datos tan alarmantes e que vimos advertindo desde fai tempo e, sobre todo, no último ano 2023 e durante todo este ano 2024. Preocupante tamén é o tema do pago medio a proveedores, que se fai un balance anual non se cumple por ningún lado, que xa lle advirte desde intervención a reactivación das regras fiscais e que este Concello non os cumple. Arroxa un obxectivo de estabilidade orzamentaria, a Corporación arroxa unha necesidade de financiamento pese do exercicio de 1.720.000
25.631,28, incumprindo, polo tanto, o límite da regra de gasto, algo que se leva facendo neste Concello nos últimos 4 anos. Pero, por circunstancias, evidentemente, da pandemia, non está a día de hoxe, non estuvo a día de hoxe activada, non? Entonces, vemos unha absoluta falta de contratación. Non nos vayamos ao tema da enerxía eléctrica, porque entendemos que é un contrato mellor difícil, moi difícil de sacar, pero que realmente vostedes colleron un concello onde existían unha serie de licitacións, véxase asistencia ao catastro, véxase a limpeza de instalacións, a axuda no fogar, e deixaron vencer absolutamente todos, todos, e que Servicio de explotación e mantemento do punto limpo de Vilar do Colo. Teñen servicio de axuda no fogar, limpeza dos colexios Ramos. E lle poñen aquí no informe, eu creo, para que se sentiran todos un pouco ben, e verán máis alá, solo jorobaría un copia e pega, saca punto. O sea, de verdad, non todos as cousas se poden facer mellor, pero que vostedes están tomando unha dinámica de abrir a porta do Concello, sentarse aí, trámite, e son incapaces. E están abocando as contas municipais a un endebedamento que vai ser moi difícil de recuperar. Colleron un Concello con préstamos cero. Non existía deuda bancaria neste Concello, que foi liquidada no ano 19 polo Goberno do Partido Popular e de Somos Fene. A nos gustaría, a vista desto, por favor, poden dicir vostedes que a culpa é do cha-cha-cha, pero realmente a súa dinámica con moito máis personal é clarísima, e que non o di o Partido Popular, os din os informes de intervención, con independencia da persona que este ao frente. É unha debacle absoluta desde que chegaron ustedes no ano 2020 a este Concello. Temos 2 técnicos máis. Ou tivemos, houve temporadas que non. O que sí que é certo que no ano 2019, no ano 2018, no ano 2017, no ano 2016, había un técnico. Incluso hubo unha temporada que ni siquiera estuvo, porque estuvo nunha comisión. E vostedes, desde que están aquí, desde a moción de censura, tiveron a ese mismo técnico que se volveu a incorporar, a outro técnico a maiores, e que é increíble, unha persona que despois a sustituiu desa comisión. E a evolución é clarísima. No ano 2020, un aforro de 10.046,30, no ano 2021, un aforro de 32.000 euros, que non é nada. No 2022, a un desaforro de 470.000, e no ano 2023 a un desaforro de 1.442.285 euros. Quero dicir que esta situación que vostede está a denunciar nos plenos a raíz das preguntas que lle fai a oposición, coa falta de medios, coa negativa de determinado personal de determinada área de xestionar determinados expedientes, o viviu todos os gobernos, incluso o señor alcalde que está agora mesmo aí. Pero que sí é certo que vostedes, desde o ano 2020, o mellor non a situación máis desexable a nivel de personal nas áreas tanto de Facenda, tanto recaudación como de intervención, pero certo que se subiu de personal. E aquí o problema está clarísimo, é unha falta de xestión absoluta. Pero é que absoluta, é que nin no ano 2020, no período máis grave da pandemia, vostedes chegaron a facer o que nos pasa no ano 2023. Con dous técnicos que se marcharon case a finales de ano. Teñen vostedes 773 expedientes de plusvalía sin liquidar. Eso é algo exagerado, porque no ano, pero son recurrentes ustedes cos temas da plusvalía, parece que lle teñen como un pouco de medo, porque no ano 2018,
tamén heredamos ese problema con tema da recaudación das plusvalías. Sinceramente, señora concelleira, señor alcalde, de verdad, aquí xa non sabemos como decirlo, como preguntarlo. A ver, é que con independencia de todas as culpas de todos, os datos están aquí. Levan unha deriva económica que é sangrante, sangrante. E a mí me parece moi ben que xa algún compañeiro que lle chega a decir non, eu entendo que a culpa non é súa. Si, é súa. É súa, é deste goberno. Os datos están aquí. Non sei que teñen pensado vostedes facer. Eu creo que xa levamos un ano de goberno, de un goberno novo, que realmente é unha continuidade, dun cambio na Concellería de Facenda, pero que a deriva é que é sangrante. Díganos alternativas, solucións, e, por favor, de verdad, as súas palabras, yo decía no anterior pleno, son reconfortantes para quen as crea. Estaba moi ben fai un ano, pero yo estamos advertindo, paren, control de gasto, é exagerado. Se ven os informes, que isto xa dixemos na liquidación do orzamento, que vostedes tardaron en pagar facturas dunhas obras que realizaron 15 días antes das eleccións. Ole por ustedes, o fixeron sin retención de crédito, xa non digo sin procedimento de contratación, que o mellor hasta o podemos comprar, pero que lles deu igual. E unha vez pasadas as eleccións, continuaron gastando. E que non pagamos 1,5 millón de euros por unha multa que chegara así de repente, algo que estaba aí e non está orzamentado, unha desgracia. Non, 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 non. Ni 100.000, ni 200.000, ni 300.000. Un descontrol absoluto. E a deriva está neste informe. Bastante suave, pero está neste informe. E entonces non nos diga o do tema dos ingresos, porque xa non nos vamos a repetir o 19, o 18. Nos vamos a remitir a súa propia xestión e a recaudación que tiñan vostedes nos anos que levan aquí dende o ano 20. Teñen que tomar vostedes medidas, control de gasto, regularización de contratos, e se non se ven capacitados, pois que pasa o seguinte, pero isto é unha auténtica locura, algo inusual. E a deriva é que non vamos a cumplir, está clarísimo, que o Concello se vai a volver a endeudar, efectivamente, eso o sabemos, que volvemos a tempos que non queremos, 6 millóns de euros que estaban en préstamos bancarios, e creemos que este Concello non o merece, e o máis triste é que vemos que non existe ningún tipo de actitude de facer nada, máis que chegar aquí e lamentarse da situación que lle tocou xestionar por uns problemas de personal. Pero os datos están aquí. Cando tiñan vostedes máis, tampouco iban a mellor. Por favor, señora concelleira, non me diga tamén vostede, eu miro no futuro. É que leva mirando no futuro un ano e cada vez vamos a peor. Solucións. Gracias. Partido Socialista. Bo día a todos e a todas. Sin querer ser reiterativo no que acaba de dicir o portavoz do Grupo Municipal Popular, vou a ser o máis breve posible, porque senón vou a repetir cantidad de datos que acaba de mencionar dita portavoz. Pero o que sí queremos manifestar este Grupo Municipal é a nosa preocupación polo informe que hai da Comisión Especial de Contas de principios de xullo. Consideramos preocupante, que xa o dixemos en algún momento, que o objetivo de estabilidade orzamentaria arroxe, como digo no informe de intervención, unha necesidade de financiamento de 1.725.631, que dito en román paladino, gastaron vostedes no ano 2023 1.725.000 euros por riba do que podían gastar. Tamén nos preocupa o incumprimento do objetivo da regla de gasto,
porque dito informe din que se gastou 791.604 euros de máis. Se incumpliu nesta cantidade. É certo que se incumpre tamén o período medio de pago a proveedores, xa que na media dos 4 trimestres de 2023 o período foi de 36,54 días. E todo isto, que brevemente acabo de decir, por non retirarme nas palabras do portavoz do Grupo Municipal Popular, todo isto nos leva a temer que en 2024 se volvan a incumprir o obxectivo de estabilidade orzamentaria e a regra de gasto. E daquela o temor ven polo que o incumprimento desto leva consigo, que é a aplicación de medidas preventivas que a propia legislación así o establece, de medidas correctivas e, sobre todo, de medidas coercitivas que a Lei Orgánica de Estabilidade Presupuestaria e Sostenibilidade Financiera do 27 de abril de 2012 establece. Pero é que non podemos esquecer, dito isto, que o problema deste Concello, sabemos todo, acaba de mencionarlo o anterior persoa que falou, que temos un problema de recaudación. Eso é certo, sí, somos conscientes de que temos un problema de recaudación, que non é de agora, que é xa de antes. O propio informe para esta Comisión Especial de Contas que foi da intervención, o informe dicía que a tasa pola prestación de servizos de axuda ao fogar levaba pendente desde o terceiro trimestre do 2023 sin cobrar, que a denominada plusvalía tiña 733 expedientes pendentes de tramitación, menos mal que recentemente acabamos de aprobar a delegación da tasa de dar na Deputación Provincial, porque senón, por lo menos nos quitamos algún marrón de enriba, non? Pero este grupo quere facer aportacións en positivo. Entonces, valle dicir algunhas cosas que entendemos que deberían de vostedes empezar a aplicar, ou polo menos, se este grupo fora goberno e tivera estes problemas, empezaría a aplicar. Primeiro, axustar o precio público dos servicios que se prestan neste Concello. O lixo, as escolas deportivas, as escolas culturais, etc. Hai que adecuar o precio dunha vez, o precio público, ao servicio que se presta, o que non pode ser que sexa deficitario, que sexa sempre un debe en contra do Concello. Que a maioría dos servicios e suministros deste Concello carecen de contrato. Sí, é certo, pero é que hai servicios que é moi sinxelo facer o contrato. Eu non me explico por que levamos sin contrato servicios como poden ser un moi sinxelo, ou de contratación dos servicios de seguridade, das alarmas, de todo isto que leva consigo os centros educativos, as escolas infantís, etc. É que iso é un pliego de contratación super sinxelo. O sea, podríamos empezar por los máis sinxelos e ir subindo o escalafón hasta chegar aos máis complicados, non? Bueno, tamén nos preocupa, como din o informe que veu a Comisión Especial de Contas, que a maioría dos servicios de suministración que se fan moitos contratos verbais e contratos irregulares, é dicir, hai fraccionamento de contratos e todo isto, a verdade, nos preocupa e nos gustaría empezar a ver un cambio na maneira, na forma de gastar deste Concello o orzamento que ten para este ano, que, como xa dicimos en outras ocasións, este orzamento vese minorado en 1.725.000 euros que gastaron vostedes de máis no ano 2023. E, bueno, non temos moito máis que decir, pasamos para diante. Gracias. Grupo Mixto Esquerda Unida, nada? Concelleira, alguna? Bueno, primeiro, que era o tema do inventario, a merca do edificio foi no do 2022. Non obstante, no informe tamén poden ustedes ver que non se fixo nunca un inventario de bens debidamente valorado e actualizado. Entendo que por aí tamén podería ser a falta dese detalle. En canto ao tema do gasto, xa o comentei en... Non sei, a cuestión igual é que non
Non é a explicación que queren escoitar, pero xa dixen dende o principio que tivemos unha información de un superávit elevado, que esa cantidade o que se fixo foi aplicalo na veciñanza, nas necesidades que ten a veciñanza. O gasto non foi previo ás eleccións. Evidentemente, a calquera veciño ou veciña do Concello poden preguntarlle que durante todo o ano, dende que este grupo entrou no goberno, se fixeron cousas no Concello de todo tipo. O sea, non se pode dicir que nos últimos meses, previo ás eleccións, se faga unha determinada actuación. Non é certo. Despois, as cousas, como xa dixen máis veces, a solución non é dun día para outro. Temos un expediente de recoñecemento extrajudicial elevado, sí que é certo, os números están aí, pero a día de hoxe xa está totalmente cancelado. E non só iso, aínda que nas informacións que din anteriormente, que falaba de que o período medio de pago iba a manterse a noso pesar ata final de ano, pois probablemente non seña así e poidamos ter antes de final de ano unha mellora. Sí que no 2023 tivemos unha evolución de que tiñamos no primeiro trimestre 39,37 días, no segundo 60,14, no terceiro 41,50 e no cuarto 5,16 días. Evidentemente, o que temos agora, debido a extrajudicial, sí que é elevado. Como decía, nas previsións anteriores da información que tiña, iba a manterse máis ou menos ata final de ano, pero as expectativas probablemente non señan esas, sino que vaise. No que respecta aos pregos que temos ou que deixamos de ter, evidentemente, por exemplo, no SAF temos unha contratación, temos un contrato. Non se pode dicir que non hai, porque sí que o hai. Tamén comentamos atrás que hai un elevado coste que é o da electricidade, ainda que non o recoñezan, porque parece que non tivemos toda a cidadanía a ter que soportar os elevados precios que temos de electricidade, e o consumo sí que foi moi elevado no Concello. Tamén, en ese aspecto, as medidas que tomamos, collemos un préstamo de uns 700.000 euros, no que o aforro que vai supoñer para o Concello é do 80, se non me lembro mal, do 88%. 80 polo menos, pero penso que era 88%. E non só iso, non somente vamos ter ese aforro, sino que, ademais, digolle eu que a miña intención é que de aquí a final de ano teñamos feito o contrato para o suministro eléctrico. Entón, penso que as medidas se están tomando, pero non a velocidade que vostedes iguales pretenden, pero as medidas se están tomando. Pola nosa parte, a intención é de sacar todo da mellor forma posible, contratos, licitacións, dentro do que no día a día do traballo, da carga de traballo que ten este Concello se poda sacar, evidentemente. Pola nosa parte, está todo o empeño en sacarlo diante. Que non o queran recoñecer polos datos que ven aí, vale, pero nos temos que centrar tamén outros datos que figuran no informe e que non salen a relucir. Pero, bueno, lles transmito que a nosa intención, vendo as expectativas que temos de preto, pois, a día de hoxe, será de mellorar a situación. Non sei se hai alguna intervención máis ou pasamos. Sí. Mire, di vostede que ten a día de hoxe cancelado as facturas pendientes do ano anterior por 1.800.000 euros. Sí. Pero por que lle votamos a favor a oposición? Ou tuvo que traer un pleno? Non vamos a falar de pasado, pero podemos falar desta legislatura, non? Revise vostedes os plenos nos que lle instamos a que trouxeran unha modificación de crédito, porque xa veíamos coas liquidacións provisionais que se traían do orzamento que vostedes estaban pasados e foron incapaces de traela. E lle daríamos o voto favorable. Mais é que lle pedimos hasta saciedade. Vostede, no pleno de novembro, chegou a dicir que se debían unhas cantas facturas, que lle dixéramos aquí o nombre, porque non eran moitas máis, pero que eso está grabado nas actas. Chegou a decir esa auténtica mentira, porque eso foi unha mentira. A non ser que vostede non o soupera, o cual xa me parece bastante máis grave. Porque, si para salvar un pouco
a súa ineptitud ou a falta de traballo contou unha mentira, pois terá que asumila. Pero se usted o descoñecía, me parece bastante máis grave. Porque non era unha factura nin dous, unha factura de 1 millón e outra de 700.000, non. Eran moitísimas facturas. Estaban entrando por rexistro e yo estaban dicindo. E yo pedimos, yo instamos ao Partido Popular que trouxeron a modificación de crédito. Pese a que vostedes descontrolaron o gasto, pois o Partido Popular lle ofreceu os votos que tiña. Foron incapaces. Entón, claro que o teñen cancelado. Tuveron que traelo un pleno que foron hasta incapaces de traelo en xaneiro e en febreiro e o acaban de traer prácticamente fai 2 días. Entonces, aí non se arroga ningún mérito. A oposición tampouco ten, tampouco nos lo vamos a arrogar. Pero usted eso, o primeiro, xa o eliminamos. O segundo, o Servicio de Axuda ao Fogar ten un contrato. Solo jorobaría. Cando vostedes chegaron a este Concello, o Servicio de Axuda no Fogar tiña contrato. Que méritos se queden a arrogar? O único que se poden arrogar é a prestación de servicios que tiñan contrato e a día de hoxe non existen. Pero que xa existía, pode ser que lles dera traballo volver a facelo, pero tamén jorobaría que non tuveran o Servicio de Axuda no Fogar. Non nos faga un relato de todas as incidencias do Servicio de Axuda no Fogar, porque tamén estamos neste pleno, como vostedes, e as coñecemos. Pero xa existía ese servicio, dende fai uns cantos anos, está regularizado. Nos lle falamos dos que vostedes deixaron vecer e foron incapaces de volver a licitar. A electricidade. Me encanta que vostede faga esa intervención. Non recordo ahora mismo de cando o último orzamento deste Concello, non sei se o ano 22 ou o ano 20, pero sí o que sei que se debeu de aprobar no mes de maio, por aí, junio. Se é do 21 ou do 22, revise os plenos. Usted estaba aquí sentada. Un concelleiro do seu grupo municipal que está aquí sentado era o concelleiro de Facenda, non un do Bloque Nacionalista Galego nin do Partido Socialista que gobernaba como ustedes agora, naquel momento e agora xa non está. Non, é que ademais están aí as dúas persoas, o señor alcalde e o mismo que cando se aprobou ese orzamento. Revise os plenos. Lle dixemos por activa e por pasiva que a electricidade estaba orzamentada moi baixo. Se recollía do ano anterior. Foi o ano xusto que hubo esas subidas tan salvaxes. E iso que vostede acaba de dicir agora mismo, e que o experimentamos todos nas nosas casas, todos os veciños, yo dixemos no momento dese orzamento, porque foi cando foi aquel boom exagerado que despois o Goberno de España aprobou a baixada do IVA para precisamente as facturas da electricidade. Xa yo dixemos. Caso omiso. Caso omiso. A persona que ostentaba a Concellería de Facenda dixo, vamos a sacar o contrato a licitación. Dixemos, ojalá, pero eso o Partido Popular non lles vai a botar en cara, porque entendemos que é un contrato moi difícil de sacar, pero que sí, se lle está advertindo, que levamos ya advertindo moitos anos. Moi baixa, e o mellor no que ustedes orzamentaran algo máis non chegaría, pero non sería ese desaxuste que xa tuveron no ano anterior e que volven a ter agora. Pois ese mesmo argumento que acaba de decir vostede coa subida da electricidade, yo dixo esta parte do pleno. Nos di vostede que conta que a finales de ano terán este contrato. Seremos os primeiros, e acórdese ben, se non vostede me recorda, pero non, diré, son ustedes unos fenómenos. Asimismo, o direi na miña intervención ao compañeiro do Partido Popular que nos represente nese momento. Fenómenos. Ojalá, toda a sorte do mundo, desde o Partido Popular ya desexamos, porque se vostedes son capaces de sacar eso, é algo bo para os veciños. Nos non queremos que fagan todo. Evidentemente, todos queremos que fagan vostedes todo, pero que non fan nada. É que non fan nada. É que estamos en concreto con esta área ahora mismo porque estamos neste punto. Pero non hai nada de nada. Mais que unha roda como rato que está na roda, Vengo ver a máis ala, vengo o día da patria, venga non sei que, pagar as facturas, entre comillas, tal. Ni licencias, ni nada. Dios mío, por favor. E la culpa siempre es de otros. Pero que así levamos desde o ano 20, que é a pandemia.
que o personal, que non sei que empezar a asumir obligacións. Todo non o poden facer. Levamos 3-4 anos gobernando, pero algo sí. E non hai nada. Di vostede, nos sacan aquí, é que é moi preocupante, nos sacan aquí todos os datos negativos do informe de intervención, pero se olvidan dos positivos. Pois mire, yo digo de corazón, si olvidei algún en que lle di que estamos moi ben económicamente, resalte usted na súa intervención, porque eu non o encontro. Un argumento que nos acaba de dar agora que é insólito, que alguén lle manifestou, entendo que desde a área de Economía de Facenda non iba a ser un peón da limpeza viaria, e manifestou que no Concello había superávit. Se non o dixo, me corrixe. E que por eso vostedes, un superávit elevado, apunte, e por eso vostedes gastaron, eso xa non o dixo usted, o vou dicir eu, sin control, e o di aquí, o informe de intervención, sin recoñecementos de crédito, sin partidas orzamentarias, etc. Ustedes gastaron demais. Esa explicación non ya podemos comprar, ya poden comprar no bar, na taberna, pero aquí non ya podemos comprar, porque isto é un concello. Usted sabe que, aunque teña no banco 100 millóns de euros, máis inversións, a usted lle fai moita gracia, eu non lle vexo gracia. Bueno, sí, hai que rirse, porque para chorar xa chegará o momento, e vai a chegar. Isto é un concello. Usted non pode coller os 10 millóns de euros que ten no banco e dicir, la veña, vou facer camiños. Polo ben da ciudadanía, que vostedes os camiños que asfaltaron, evidentemente, un ben que repercute na ciudadanía. Se ustedes desbrozan, repercute nos veciños e as veciñas de Fene. Pero que ustedes son uns cartiños que teñen aí. E iso sabe, porque se vostede me di que non sabe que hai determinadas regras de execución orzamentaria, véxase, as partidas que teñan, se non as tes complementar con modificación de crédito, ou non lle dixeron os seus compañeiros, jolinas, é que é moi grave. Ainda costiña no banco, non pode coller e dicir, veña, vou amañar o camiño e tal, veña, vou asfaltar o aparcamento que hai ao lado da Praza Verde. Pois non, non se pode. E entonces, señora concelleira, non nos vale. Non, todos queremos todo, usted tamén querrá todo, facelo todo, pero non se obsesione con facelo todo, porque igual leva así un ano e aí está o problema. Seleccione, usted concéntrese en facer pasito a pasito, partido a partido, e aí veremos resultados. Porque, como lle reiteramos, as palabras son bonitas, son amables, e non é que non queramos entender as súas explicacións. Se as súas explicacións as contamos, as entendemos, son excusas de mal pagador. As súas explicacións as entendemos. Ora que desde o Partido Popular o que llevamos a pedir en nombre dos veciños e veciñas de Fene son solucións, que xa yo llevamos pedindo tal, que igual usted nas nosas intervencións tampouco nos entende. Solucións, solucións. La cosa está moi mal, vale, yo compramos. Solucións, por favor, co que temos, solucións, aínda que seña unha cousiña pequena. Non se poñe usted a modificar todas as ordenanzas fiscais. Empecemos por pouco. Ten os votos de todos os grupos municipais da oposición. Tráiganos as plusvalías. E empezamos a recaudar. Delegamos na Diputación. Poquito a pouco. Non diga usted, que vou traer 18 ordenanzas fiscais renovadas. Non sature os servicios de tesorería e intervención. O que vostede teña seguro que vai a sacar. E ese, xa lle dicemos, non sei cantas veces, 10, 20, bastantes. É un exemplo. E como ese, algún máis. Moitas gracias. Alguna intervención máis, Partido Socialista? Sí, sin ánimo de estenderme moito, contestando a intervención da Concelleira de Facenda, que as súas expectativas para final de ano son de melloras da situación, pois nos alegramos moito que teña esa visión. Oxalá sexa así, e non estemos aquí outra vez repetindo o mesmo. Eu digo de verdade, con sinceridade, polo ben do Concello e polo ben de todos.
que o préstamo de 700.000 euros vai levar consigo unha reducción do 78% da factura... Do? 88. Vale. Pois tamén, o sea, oxalá se cumpla estas expectativas e haxa unha reducción, polo menos, nas facturas da electricidade. Ahora, o que non lle podo admitir é que diga vostede que todo isto que acabamos de decir anteriormente, de que gastaron de máis, 1.725.000 euros, de que incumpriron a regla de gasto, etc. O que non lle podo admitir é que diga que foi por un exceso de consumo nas facturas de electricidade, prácticamente, porque usted o peso pon aí. É por unha razón moi sencilla. Eu vou facer unha comparación. Unha familia que sufriu, como este Concello, o exceso da subida da luz, o que fixo foi conter o gasto no resto das partidas do seu presuposto familiar. O Concello que teria que facer era ter un control das facturas que iban chegando e, se veía que se lle disparaba o consumo de electricidade, pois teria que reducir noutras partidas que non foran tan prioritarias, porque a luz hai que pagala e o servicio que dá a electricidade hai que telo. Entonces, bueno, eu sempre aplico esta norma, o sea, a economía familiar. O Concello é unha economía familiar, pero a gran escala. Pois aplique vostede. A xente non vai a pedir un crédito e gasta 1.700.000 e pico. É un exemplo, non? Porque lle subiu a facturas da luz. É dicir, non. Mantén a contención de gasto noutras partidas que non son tan prioritarias. Bueno, pois eso se chama control financiero ou control financiero familiar. E nada máis, simplemente espero que a melloría da situación para o último trimestre do ano sexa as expectativas que ten usted, o digo con total sinceridade, fagome eco deste grupo municipal, porque os temos dito, a ver se mellora a situación. Estamos esperando como agua de maio para as plantas esta reducción do 88% no gasto. Gracias. Non sei se hai algo de intervención máis. Esquerda Unida, Grupo Mixto, concelleira. Nada. Procedemos entón á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase por maioría simple. Pasamos ao punto número 4. A aprobación se procede do expediente do Postplus adicional 2/2024 da Deputación Provincial da Coruña. Ten a palabra a concelleira de Facenda outra vez. Pois, despois de que foi informado favorablemente na Comisión de Información de Dinamización Económica do 22 de xullo de 2024, o que se propón ao Pleno é aprobar esa participación na segunda fase de Postplus adicional 2/2024 da Deputación Provincial da Coruña, coa achega provincial aplicada ao financiamento de gastos correntes devengados no 2024, distintos dos solicitados, de ser o caso, no Postplus 2024 base, por un importe de 46.876 euros. Gracias. Partido Popular, alguna intervención? Partido Socialista? Esquerda Unida, Grupo Mixto? Pasamos entón á votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto 5. A aprobación se procede ao Plan Estratégico de Subvencións para os exercicios 2024 e 2027. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Pois tamén informado favorablemente na Comisión Informativa de Dinamización Económica do 22 de xullo, pois despois da reunión mantidas cos distintos grupos, o que se propón agora ao Pleno é aprobar ese Plan Estratégico de Subvencións para os exercicios 2024 e 2027. Gracias. Partido Popular. Bo día. Na reunión previa que tivemos, o Partido Popular como aportación foi respecto do tema da compatibilidade. Vemos que na redacción final deste plan estratégico de subvencións, non está como nos gustaría, pero si efectivamente esa compatibilidade vai debaixo de cada unha das liñas de fomento deste plan estratégico de subvencións. Entonces, contida esta observación, o Partido Popular se vai a estar. Gracias. Partido Socialista.
Sí, ben, o Grupo Municipal Socialista, vostedes saben que fixo unha serie de achegas a este documento e que non se tiveron en conta para incorporar. Consideramos que estas achegas, inda que logo se nos dixo que iban a ir noutros documentos máis adiante no desenvolvemento deste documento, pero sí é certo que nos gustaría que estiveran neste plan estratégico. Consideramos que son necesarias para darlle máis contido a este plan. Entón, de non velas aí escritas, manifestadas, pois nos absteremos. Gracias. Grupo Mixto Esquerda Unida. Unha intervención. Concelleira. Bueno, faría eu, porque estuve facer un comentario sobre o que apunta o voceiro do Partido Socialista, non? Varias, bueno, sobre todo unha delas, que lembro que non teño aquí as anotacións que tomei no seu momento, ou sí, se me disculpan un segundo. Sí, vamos a ver, pois mira, casualmente sí que as teño. Había unha que era o tema do preámbulo que falábamos, entón xa figura no documento, eso xa se intervén na proposta da alcaldía, e onde se fai o preámbulo para este plan estratégico, non? E despois había dúas ou tres cousas, unha delas, por exemplo, que se comentaban, que eran as das obrigas de transparencia que tiña a publicidade, e como podrán ver no artigo 10 se incorpora, creo que todo o que estaban comentando xa o poñía aí, o regulamento, como ten que sair publicadas nos tabloeiros, entón creo que eso estaba aquí recollido. E outra cousa que tamén nos comentaban era na redacción dos puntos FG de varios das subvencións, non? E se comentaba, se fixo consulta, tal e como nos pediran, e as que son distintas era precisamente porque tanto o ensino como os servicios sociais son todas subvencións nominativas, non? Entón, bueno, creo que máis ou menos está recollido unha parte importante, pero bueno, solamente era por aclarar que xa vai unha parte do que pedían, xa está no documento. A ver, señor alcalde, non sei se podo intervir ou... Sí, por suposto. O sea, que as subvencións sexan nominativas entendemos que é hoxe, pero este plan é estratégico, é para toda a legislatura. Entón, non entendemos por que non poden ser tamén posto o de concurrencia competitiva. É que non se poden sacar ninguna subvención para estes en concurrencia competitiva. Hai algo que o impida? Non creo. É que é unha cosa tan menor, de verdade, que dicir que non se pode, porque a día de hoxe son todas a que reciben estas entidades nominativas, que non entendemos. A verdade é que, sinceramente, non entendemos, porque é unha cosa menor. Pois, bueno, isto é a explicación que nos dan desde os servicios técnicos, lógicamente, pero bueno, nada, por la miña barda non hai nada máis, non sei se hai algunha outra intervención. Pois, procedemos á votación, votos a favor, abstencións, apróbase por maioría simple. Pasamos ao punto número 6, a aprobación se procede da proposta da alcaldía para a determinación dos festivos locais do ano 2025. Doi a palabra á concelleira de persoal. Bo día a todos e a todas. Pois propuxéronse como festivos locais para o ano 2025 o 5 de marzo, que sería Mércores de Cinza, e o 6 de agosto, que sería San Salvador. Alguna intervención máis? Alguna intervención? Procedemos entón á votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 7.
A aprobación se procede do expediente de delegación de competencias en materia de contratación do Pleno na Alcaldía e Xunta de Goberno Local. Ten a palabra a concelleira. Pois como levan nos seus informes que teñen, non resulta operativo residenciar no Pleno actuacións de trámite non decisorias nin actuacións de inspección ou policía que ao cotío requiren dunha perentoria resposta, polo que se considera que se debería delegar as competencias plenarias en materia de contratación, cando menos as que precisan axilidade, aos efectos de garantía de seguridade xurídica e axilidade na garantía do servicio público. Pois basicamente sería darlle actos que requiren urxencia de tramitación, pois seguridade xurídica a hora de tramitar expedientes, instruccións de responsabilidades e recursos que darían no Pleno os actos que son de instruccións de inspección de servicio. Moitas gracias. Partido Popular? Sí. A ver, sinceramente non entendemos nada. Vamos a reconocerlo. A ver, entendemos o que vostedes nos queren vender, non? Pero non entendemos as ventaxas para todos. Algo que sempre se fixo no Pleno, sempre foi competencia, non é algo que se introducira nesta legislatura, pero iso non significa que fora o mellor, que a veces hai que cambiar cousas, ainda que as fixéramos nos mesmos. Cando digo nos mesmos, digo vostedes, nós, os outros. Nos parece algo que é o máis importante, que non vai a beneficiar en nada aos veciños. E máis, nos parece darlle un absoluto poder que non dispoñen, porque vostedes son minoría. E como son minoría, ustedes necesitan dos votos das dúas formacións políticas, tanto de uns como de outros, para obter determinados acordos. Se vostedes tuveran maioría absoluta, pois mira, xa adoptaban vostedes o guisaban, vostedes o comían. Pero que realmente non o entendemos. Primeiro, delegar na alcaldía todas as atribucións que como órgano de contratación teñan atribuídos no Pleno normativa contractual, coa excepción dos acordos resolutorios de imposición de penalidades, que esos, no punto segundo, primeiro yo alcalde, segundo, Xunta de Goberno. Na súa intervención que diga temas de trámites e tal, como quitándolle un pouco de importancia, nos parece un pouco sangrante. Quero decir, que considere que son cousas de trámites, pois para nós non o podemos compartir. Sinceramente, nos explican vostedes algo máis, e non con esas palabras de banalidade, como en plan, bueno, isto da igual. Isto da igual porque son trámites básicos que o vamos a levar en Xunta de Goberno, senón o Partido Popular non vai apoiar este punto. Bueno, xa miramos o informe, a proposta da alcaldía nos fala das sancións dos servicios de acción ao fogar, que somos todos coñecidos, os plenos que houve no mes de agosto, todo eso, algo puntual e algo que hai que facer. Pero non consideramos que exista argumentación suficiente que ampare ou que sustente esta decisión do pleno que teña que ser apoiada por nós. Nos parece algo un pouco grave ou decir, por que esta negativa? Por que esta, quero dicir, con todos os frentes que teñen vostedes, que teñen, tela, acabamos de ter un punto atrás, nos que realmente deberíanse de centrar, pero non vamos a reiterar, pero acabamos de pasar por aí, que sí que é competencia do propio goberno, o sea, gestionar, etcétera, como se meten, como gastan esforzos en traer esta proposta de alcaldía. Non entendemos cales son as ventaxas para os veciños e as veciñas de Fene. Entendemos porque este punto se trae como competencia municipal, perdón, do pleno municipal, pero non entendemos por que se pode quitar. Si é certo que tuvimos ese incidente con ese servicio de acción ao fogar, que se subsanou efectivamente, pero de verdade non logramos entender cal é
o beneficio que vai a supoñer para os veciños, porque por unha parte entendemos, si un puro trámite administrativo, podríamos chegar a entenderlo, pero realmente, como tal e como está redactado, pois non. Ou non lo explican vostede de alguna maneira máis, porque con esa intervención de banalidades realmente non o vemos. Gracias. Partido Socialista. Bien, este grupo, sabe vostede, señor alcalde, que este grupo lle fixo a vostede unhas puntualizacións, sobre todo respecto a que entendíamos que o que vostedes piden co informe da Secretaría deste Concello, que, por certo, facendo unha comparativa do informe da Concellería, o sea, do informe da Secretaría deste Concello coa proposta da alcaldía, temos dúbidas que coincidan ambos documentos. Nos gustaría que a secretaria intervira para decir se coinciden, porque é certo que hai párrafos literalmente que coinciden, pero hai outros que non, e temos as nosas dúbidas. E incluso non sabemos por que en algúns párrafos que ustedes introducen na proposta da alcaldía, sobre todo no acordo, no primeiro punto do acordo e no segundo, non sabemos por que non aparece aí un punto e aparte ou un punto e seguido que reflectira que tería que haber un informe favorable de Secretaría. Non sei por qué, pero si hai un informe favorable de Secretaría para esta delegación do Pleno no Goberno, en este caso unha parte no alcalde, outra parte na Xunta de Delegados, perdón, na Xunta de Goberno local, non entendemos por que non se pide tamén que para que se produzcan estas delegacións de competencias, estas levarán consigo sempre un informe favorable de Secretaría. A mellor está por aí e non o vi. A verdade é que estive lendo varias veces, teño subrayado aquí varias cousas e non. Pero sí que nos gustaría a intervención da secretaria deste Concello para que nos explicara, primeiro, por que non se pode circunscribir esta delegación somente para o tema que nos ocupa, que é o SAF, e non para o resto dos contratos. Por que temos que facelo extensivo se o problema é o SAF? É que iso non entendimos nunca. E o fixemos, o transmitimos eu directamente ao alcalde, de que nos poderíamos apoiar unha iniciativa deste tipo si se circunscribira ao servicio do SAF, que é o que nos ocupa neste momento, pero non darlle barra libre para que poda vostede facer con calquera outro contrato deste Concello o que vostede considere, o que o grupo considere, o que está agora e o que este despois. O sea, me parece que quitarlle competencias ao Pleno en este momento rapidamente e innecesariamente, porque nada máis que temos un problema co SAF. Entón, primeiro, isto, por que non pode ser somente esta delegación para o tema que nos ocupa, que é o SAF? Segundo, a delegación de competencias, tal e como ven na proposta da alcaldía, comparándoa co informe de Secretaría deste Concello, que a Secretaría nos explique si ve que é coincidente ou non. E que nos explique por que a necesidade tamén, e xa con isto remato, desta delegación de competencias. Por que o ve ela tan claro? Alguna intervención máis, mixto? Vamos a ver. Eu, polo que falamos no seu momento, bueno, me sorprende algunha intervención agora, non? Que non houbera un pouquiño máis de preguntar por parte do Partido Popular ao mellor no seu momento, que parecía que se entendía, non? Pero, bueno, tampouco pasa nada, lóxicamente. A ver, aquí o que falamos, o que di o informe proposta en este caso, por parte de Secretaría Municipal, o que comenta isto é que non resulta operativo, como comentamos, residenciar no pleno actuacións de trámite, non decisorias, nin actuacións de inspección ou policía que a cotío requiren dunha perentoria resposta por lo que se considera que se debería delegar as competencias plenarias en materia de contratación, cando menos as que precisan de axilidade
e aos efectos, en este caso, de garantir seguridade xurídica e axilidade na garantía do servicio público. Aquí se daba este caso, en este momento, se deu un problema con o SAF, que se pode dar con outro tipo de contratos, pero claro, o órgano de contratación, incluso para resolver en este tipo de contratos, é o pleno. Nunca se puxo de outro xeito. Que ocorre? Claro, hai uns prazos legais, cando algunha empresa ou cando hai algunha discrepancia, cando nos presentan algún tipo de alegación, algún tipo de recurso que por operatividade pura e dura hai que contestar en uns plazos determinados, co cal isto afectaría lóxicamente a ter que convocar plenos urxentes para dar solucións a veces de cousas tamén sin trascendencia, non? Que ocorre? En este caso tamén se aclara, por exemplo, estamos mirando de que solamente son respecto, por exemplo, de goberno local, que xa ten unha serie de competencias, na órgano de contratación teña na normativa contractual respecto á imposición de penalidades en canto acto resolutorio que poña fin ao procedimento en vía administrativa. Quero dicir, estamos falando xa concretamente de imposición de penalidades que van a ser recurridas e todo o demais, e que nos pode, incluso, por problemas de tempo, de contestar fora de plazo. Entón, isto era o que se pretende con estas delegacións. Quedan a salvo, como ben poden comprobar, excluídas todas as da aprobación de proxectos, obras, servicios non orzamentados, tamén prácticamente todo o que ten agora queda no pleno, non se toca para nada. Solamente son eses trámites administrativos que hai que contestar de urxencia a calquera empresa. De todos os xeitos, non sei se a secretaria quere aclarar se faz favor, lle comentas por esas diferencias de interpretación, non sei. A ver, o informe proposta que se fixo era máis xenérico, non concretaba exactamente como despois se delegaría. Co cal, na proposta da alcaldía hai unha concreción do que se propuxo. Concretamente, o que fixemos foi manter o sistema de delegacións que ten o alcalde na Xunta de Goberno local, porque, por exemplo, a imposición de penalidades dos contratos no que o alcalde e o órgano de contratación están en Xunta de Goberno. Entón, mantemos o mesmo criterio, o mesmo esquema. Respecto da proposta para delegar, efectivamente, onde xorde? Xorde no SAF. Non quere decir que... Pero xorde no SAF porque agora mesmo é o único contrato que temos aquí. Mañán pode pasar na concesión de augas se sacamos. Normalmente son contratos de moito importe. Contratos nos que hai equipos xurídicos fortes, nos que é o primeiro que busca un equipo xurídico para tumbar un acto, un defecto de forma. Entón, aquí hai moita problemática en que fagamos algo mal. Por que? Primeiro, agora mesmo, o Servicio de Axuda no Fogar está tendo graves problemas de prestación. Entón, estamos falando de un contrato no que se presta servicio ás persoas, nos que hai que actuar rapidamente. Non é operativo que a inspección, porque mesmo a norma di, que a inspección reside no órgano de contratación, que vamos vir aquí a abrir un expediente de responsabilidade, a que cada acto de instrucción veña aquí, non é operativo, non podemos ir rápido. E mentres están as persoas indebidamente atendidas. Entón, o que se trata, precisamente, por que veo agora? Porque neste momento estamos nas portas dun expediente de inspección. Entón, preciso ter seguridade xurídica para poder actuar, porque nos xogamos moitos cartos. Esa é a finalidade. Que pode ser só SAF? Pode ser só SAF, pero mañán virá Viacua e ao mellor te encontras co mesmo. Pois, bueno, esa xa é a vosa decisión. Non é infrecuente este tipo de delegacións. De feito, este é o primeiro concello no que traballo no que non haxa delegacións en materia de contratación no pleno. E agora mesmo, fundamentalmente, dende a nova lei, co tema dos recursos especiais en materia de contratación, e hai que ser super rápidos. Xa nos pasou aquí, tivemos que traer a convalidar recursos precisamente porque temos 2 días para mandar todo o expediente e mandar un informe do órgano de contratación. Que vou ter que estar traendo cousas a convalidar aquí constantemente por razóns de urxencia. Entón, pois, bueno, a ver, é a vosa decisión, obviamente, pero creo que é operativo. Simplemente, de que se trata? De actos de inspección.
e instrucción de expedientes de penalidades, é dicir, o que é a inspección da xestión do servicio. Esa sería a proposta. Alguna intervención, Partido Popular? Sí, bueno, ahora despois da intervención da secretaria sí que nos se quedou todo moito máis claro e entonces ahora sí, vamos a apoiar a proposta que dio o Partido Socialista, que sea única e exclusivamente para o servicio do SAF. Mire, lle vou a decir, os plenos extraordinarios e urxentes están para algo, non? O POS, temos un ano para tramitalo. Todos os gobernos pecamos de traelo por urxencia. Non pasa nada. Cal é o problema? Ningún. Coas palabras da señora secretaria explicándonos isto tan ben, nos di que o único contrato que temos ahora mismo é a axuda no fogar. Servicio de axuda no fogar, non? Perdón, non sei o que decir. Entonces, con este problema, hai máis, hai 3 máis en concreto, non hai máis, 2 máis o verán alá, pero ese non é o tema. Nos di que se nos estamos encontrando cunha serie de problemas con este tema. Non hai problema, tráigano modificado. E se mañán lles volve a xurdir, non lo volven a traer e estudiamos se nese caso tamén o temos que facer. Creo que este punto, cando di vostede, é que o Partido Popular nos tiña que preguntar antes tal. Bueno, o mellor sí, o que non pensábamos que nos íbamos a encontrar con isto nas reunións que falamos. Eu creo que eu coincidín co voceiro do Partido Socialista en que yo dixo por activa por pasiva. E máis, lle dixo, eu non lle vou a dar unha carta blanca para que usted tramite en expedientes de contratación. O sea, quero decir, pero non entremos en eso. Modifiquen ustedes esta resolución, atraen, cada vez que convocaron ustedes un pleno extraordinario, os grupos municipais estuveron presentes, hubo quórum, non existe problema máis, pero sí, coincidimos en eso, estaban as persoas, poden ser as perxudicadas, porque neste caso son persoas, a parte de xente, traigan a modificada e o Partido Popular lles vai a votar a favor, única e exclusivamente por o servicio de axuda ao fogar, para nada máis. Cando vostedes se volvan a topar con este problema, que o ritmo que levan de contratación non vamos a ver nesta legislatura, porque non va a sacar absolutamente ningún máis, pois nos volvemos a ver. Que o único concello que ten isto, eu creo que todos os que estamos aquí sentados levamos bastantes anos ocupando uns postos de concelleiros e outras situacións, e nunca houve ningún problema. Se o Partido Popular non lle falou claro no seu momento, o que si é certo, vamos a decir que non lle falamos claro. Eu creo que claro non, pero que máis ou menos lle demos a atender. Pero o Partido Socialista sí. E nós, despois desta explicación, traigan a modificado, pero única e exclusivamente para o servicio de axuda no fogar. Que aínda así non vemos inconveniente ningún para que este delegada no goberno municipal, porque nós se convocaron ese tal. E os plazos, si eu os entendo, os plazos administrativos son os que son, efectivamente. Pero dentro deses plazos, pois haberá que tomar decisións. Bueno, non nos queremos reiterar, non vamos a votar a favor desta proposta tal e como está, a corrixen, non la traen única e exclusivamente para este contrato de axuda ao servicio no fogar, e o Partido Popular a vai a votar sin ningún problema. Partido Socialista. Sí, agradecemos as explicacións da secretaria. Sí, teño que dicir en resposta, bueno, en resposta non, en aclaracións, que este voceiro do Grupo Socialista falando co alcalde, quiso falar coa secretaria, pero entendeu que a secretaria estaba de vacacións. E o que me transmitía o alcalde era que se iba a ir de vacacións, por iso non pude falar antes coa secretaria para que aclarase este punto. Acato a miña responsabilidade por non entender ben a mensaxe. Non, porque a mellor xa estaba algo máis trillado o tema, non? Pero sí é certo que volvemos a reiterarnos que esta delegación debería ser exclusivamente para o que nos acontece agora, que é o servicio do SAF. Nos aprobaremos se vai circunscrita ao servicio do SAF, que podemos facer agora, non ten por que vir a outro pleno, o sea, se recolle que vai ao servicio do SAF, e logo que nos reiteramos que sempre as actuacións do alcalde e da Xunta do Goberno local vayan avaladas por informe favorable de Secretaría. En estas actuacións, en concreto, se a Secretaría
din que hai que facer A, pois o que teña que firmar o alcalde ou a xunta de goberno local sexa A, non sexa B ou C. O decimos para que quede claro desta maneira. A ver, de feito é que está a proposta, o informe proposta parte de Secretaría, quero dicir, lóxicamente. Falando de contratos, hai máis, é dicir, agora mesmo temos máis, ou incluso temos o da auga, que é unha cousa que probablemente teñamos que mover agora e podemos estar nas mesmas situacións. Por eso se fai desta maneira, e se facía de forma xenérica porque van a surxir máis problemas. E máis, agora temos, estaba a secretaria, por solucionar algún problema precisamente do SAF, temos que incoar un expediente ahora mesmo, non me parece, de penalidades. Entón, bueno, únicamente, non sei, como podemos, en este proposta, pois, como nos surxe, lóxicamente, o tema SAF, podemos, bueno, pois, no acordo, proposta, delegar no alcalde, xunta de goberno, todas as atribucións como órgano, facer a coletilla de contrato de SAF. Non sei se se pode, a ver como se pode interpretar. Se nos permites un par de minutos para mirar. Ben, entón, nos acordos sería, no primeiro, delegar a alcaldía tal, ao final, poñer respecto do servicio de axuda, aquí respecto do servicio de axuda no fogar. Única exclusivamente. Es que, a ver, se aceptaría a emenda do que está, bueno, a proposta que se está facendo, entón no párrafo primeiro, comenta a secretaria, ao final de todo, poñer o de respecto ao única exclusivamente no servicio de axuda no fogar. Ese taxa a última liña do primeiro punto. O de queda excluída expresamente, queda excluída porque xa non ten. E despois, na segunda, ao final tamén, que poñan fin á vía administrativa respecto única e exclusivamente ao servicio de axuda no fogar. Do contrato, bueno, claro. E o punto segundo, nos dous ao final hai que poñerlles bueno, pois finalmente se modifican o punto primeiro e o punto segundo
E despois de cada un deles, no inicio, delegar na alcaldía. Entón, levamos o únicamente, exclusivamente para xo no fogar, e no punto segundo, delegar na Xunta de Goberno únicamente. Facemos esas dúas matizacións, se acepta esa emenda. Pois, se acepta así o acordo emendado, se lles parece, procedemos á votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade este texto con esa emenda. Ahora pasamos ao punto número 8, mocións urxentes non temos. Punto número 9, rogos e preguntas. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Bo día outra vez. Vamos a empezar con un rogo. Son xa bastantes veces as que os veciños, precisamente do aparcamento da Plaza Verde, detrás da Plaza Verde en Perlío, pois veñen queixándose precisamente polo tema da falta de suelo adecuado, que no verano se provoca nubes de polvo e no inverno, pois precisamente hai charcos e se encharca todo e todo embarrizado. Creemos que, efectivamente, hai un contrato de cesión dese aparcamento. O outro día preguntábamos precisamente polo tema da cesión da calle que está enfrente do edificio que está ali dese aparcamento e, bueno, se nos contestou por parte do concelleiro que era un tema que estaba de má do alcalde. Entón, nosotros o que suxerimos é que para evitar todo isto, pois se faga unha actuación máis permanente en esa Plaza Verde, porque creemos que sí é posible, tal e como está hoxe en día no contrato, e temos aquí contratos de outros concellos, donde, en primeiro lugar, colocación de un cartel donde se diga aparcamento público de propiedade privada, e, por outro lado, habrá que tomar algunha medida co tema da señalización, porque, en fin, pode en calquer momento haber un accidente. Di un contrato que temos aquí diante, no obstante, e para poder dar servicio a los que están destinados, por medio del presente se permite, se autoriza a la propiedad a que el ayuntamiento asfalte parcelas cedidas quedando dichas obras en beneficio de la propiedad una vez que finalice la cesión. Por tanto, nosotros creemos que, ou rogamos, que se estudie precisamente ese tema e que, evidentemente, unha capa de riego tampouco vai a supoñer nada especial, non? E creo que daría máis calidade de vida aos veciños. Que non hai presupuesto? Bueno, trae unha modificación de crédito que o Partido Popular ya aproba, non hai problema ningún. Se se fixeron outras, pois malo será que para botar un riego que non aparezcan algúns cartos no Concello. Logo, despois, respecto da falta de aparelladores, tamén se nos explicou que despois de que decaera o convenio con Cedeira, precisamente porque o arquitecto municipal aprobara a plaza en outro Concello, pois que ahora mismo que o servicio estaba prácticamente inexistente. E nosotros volvemos á mesma, é dicir, a grandes males, grandes soluciones. É dicir, se hai que recurrir a profesionales privados, hai que recurrir. Este Concello xa o fixo. E en máis dunha ocasión. Incluso estando gobernando Iván Puentes. Non sei se nos lembramos de aqueles informes privados, informes xurídicos privados, que estamos falando aquí de técnicos, precisamente para axilizar a concesión de licencias. Por tanto, aparte disso, nos preocupamos tamén un pouco de ver un pouquiño o que é a xurisprudencia que hai, e hai, como en todo, sentencias para todos os gustos, pero hai nas que amparan e hai nas que, que evidentemente os problemas, por exemplo, a Suel ven a un asesor urbanístico municipal que ejercía tamén como arquitecto privado por un delito continuado de negociaciones prohibidas a los funcionarios. Pero absolven. É un marrón, evidentemente, non?
Pero, bueno, nosotros nos gustaría que, en beneficio dos veciños, porque as licencias sabemos que están atascadas, se estudiase esa posibilidad. De feito, pois mira, temos aquí aínda un acta do 24/7 do 24, donde no Departamento de Urbanismo constan os seguintes expedientes relativos a comunicacións previas, con informe favorable emitido polo arquitecto técnico municipal, señor tal, diligencia tal, emitida tal. E no Departamento de Urbanismo consta o seguinte expediente relativo á comunicación previa de obras do informe técnico favorable emitido por, en calidade de arquitecto técnico que presta asistencia técnica ao Concello de Fene según resolución da Alcaldía 1090 do 22, de data 26/7 do 22, diligencia emitida o 17/7 do 24 polo secretario de Acumulación, omito o nome. Entonces, eso está feito. Por tanto, a grandes males, grandes solucións. En ese sentido, o Partido Popular vai estar aquí sempre para apoiar. Logo, hai outro tema que é o tema do Plan Xeral de Urbanismo. Eu creo que falta bastante vontade en darlle pa diante este tema e facer un tratamento xeral do Plan Xeral de Ordenación Urbana. Xa sabemos que é máis cómodo, máis satisfactorio e incluso, hasta vou decir que servil, ir facendo cacho a cacho, parroquia por parroquia, núcleos por núcleos. Volvo a dicir que o de Magalofes, Piñeiro e Lubián a mí me pareceu ben. Incluso como concelleiro, así de claro o digo, me beneficia. Pero iso non é o interés xeral os que estamos aquí representando os veciños. O para todos, o para nadie. E iso o Plan Xeral está aí. Que xurden problemas precisamente porque é difícil encontrar unhas bases para agora facer un novo contrato de adxudicación para o equipo redactor. Ben, pero a pregunta é, e as bases do ano 2010 non será nada aproveitable? Non se poderá botar má desas bases do 2010 actualizar e ao mesmo tempo, bueno, pois tratar de melloralas, se é posible, pero axilizando, lóxicamente, todos os trámites. Porque todos sabemos que vamos para largo, e os veciños, ben lo vemos, están como están e creo que hai que dar resposta. Despois tamén hai outro tema que nos preocupa porque sempre chegan as cousas así e na Xunta de Goberno local xa do mes de junio vemos que o Concello é demandado para o pago da comunidade detrás do cádabo número 11 por 11.526 euros. O sea, que demandan ao Concello porque non pagaron as cuotas de marzo a dicembre de 2023 2.498 euros e unha derrama da fachada de 9.017. E a miña pregunta é, por que chegamos ao extremo de deixar que estas reclamacións veñan a través dun xuicio monitorio no xudgado? E que non encontramos explicación. Logo vimos que tamén na prensa pois se trataba que a delegada da Xunta pois o tema do punto limpo. Agora estamos derivando o tema do punto limpo a que é unha cuestión de la empresa con calidad ambiental. Pois non, señor alcalde. Non lle quero lembrar cando íbamos a ceder o punto limpo á mancomunidade e gracias a usted, pese a aprobalo Mugardos do BNG, Ares do PSOE e Cabañas do PP, usted non deixou delegar en iso. Desde aquela, cantos anos pasaron? E o punto limpo sigue sin abrir. Por tanto, a culpabilidade e agora rogar á delegada da Xunta precisamente ese tema, primeiro habrá que entonar el mea culpa. Despois tamén, polo visto, e según nos informou, se tratou o tema da senda peonil en Conces. Nos parece moi ben que o traten. E se nos dixo que mentre non existira senda peonil na marxe esquerda, sentido Neda, que non se iban a pintar os pasos de cebra. Entonces, sabendo que existe esa prioridade
E sabendo que esa zona é unha zona moi poblada, por que, e xa o dixemos, por que vamos a tirar os cartos, que casi son 200.000 euros, nunha senda peonil que prácticamente non beneficia a ningún veciño, que vai desde Bodegas Barral hasta a Ferretería Berto, cando o plantexable houbera sido en un convenio de colaboración ca Xunta, aínda que o Concello tuvera que aportar algo, que esa senda peonil se fixera, porque aí hai edificios, e hai casas, multitud de veciños, e ali non hai nada, e vamos, como pasou cos asfaltados que foron a facer, os aglomerados que foron a facer polo medio dos montes, vale? Entón, vamos a tirar os cartos ali. Por tanto, eu, desde o Partido Popular, se lle plantea eso. Tamén, como rogo, pois a mañar a baixada ao Peirado de Maniños, porque creo que está bastante mal. A señora concelleira de Facenda díxonos, cando foi a última modificación de crédito, que xa non quedaban facturas, que non habían facturas, que estaba todo listo, todo tal, vemos que entran facturas de excavaciones e obras Candal reclamando por 104 días sin pagar. E ao mesmo tempo vemos tamén que Autopeixa continúa con facturas pendientes de alquiler de furgoneta de novembro e decembro do 23 e xaneiro do 24. Entón, por que nos di sempre que está todo listo, e despois veñen as consecuencias? Non está todo listo. Pola nosa banda non. Está o... Remataste. Partido Socialista. Bien. Todos lembramos que no derradeiro pleno do mes anterior unha veciña deste concello pediu a palabra para intervir referente a un paso a nivel que se lle suprimiu a 15 persoas que teñen fincas no lugar de Tellerías. Este grupo municipal, a verdade é que non coñecía este feito, fomos hasta ali para ver como estaba a situación, porque non somente, non perda, señora concelleira, non perda vostede a perspectiva, son 15 fincas afectadas, pero a mellor afectan a 90 ou 100 persoas, entre padres, madres, fillos, netos, etc. Entonces, non, o digo polo xesto que fixo, non sei se foi ben. Pero ben, o tema que nos trae, que quere traer este grupo municipal é que temos coñecemento de que hai informes de urbanismo, de que hai informes de ADIF, de que hai informe de... Ben, nos, diante de toda esta documentación que hai no Concello, queremos facer uns rogos e ao mesmo tempo tamén, se é posible, algunha pregunta. O primeiro rogo ven polo tema do acondicionamento do camiño na Avenida de Conces que dá acceso a partes das fincas e que está de maleza increíble. A verdade que está de maleza. Incluso vimos por ali, a semana pasada, cando pasamos, vimos por ali que é bastante intransitable para as persoas maiores. O sea, hai certo escombro hai por ali, por este camiño. O camiño é o camiño que hai enfrente da Casa da Cultura, que vai a dar acceso á vía ferroviaria. Non sei se me estou explicando. Sí, ben. Entón, bueno, entendo que menos que facelles limpar as silvas, limpar todo e acondicionalo para que podan transitar, porque fundamentalmente as persoas que van a esas fincas son persoas maiores. Entonces, habería que facilitar ao máximo a seguridade destas persoas cando transitan por este camiño. O segundo que queremos facer, tamén un rogo, é que cando a revisión do Plan Xeral de Ordenación Municipal deste Concello, que se vai contratar, esperemos que recentemente, se teña en conta o problema destas fincas, destas 15 fincas, e se lle dé unha solución
para que teñan un bo acceso a elas. E o terceiro rogo que queremos facer é que se nos facilite, se existe, se en algún momento a Policía Local fixo algún informe referente a este tema que lles estou transmitindo. O último que lle pedimos é que o contedor que hai ali mesmo na entrada do camiño, non sei, a mellor non se dan conta, pero intentarei explicarlo da mellor posible. Hai un contedor verde mesmo na entrada do camiño desde a Avenida Conces hasta a vía ferroviaria, non? Pero o contedor sobresai da alineación do camiño, do marxen esquerdo do camiño baixando para a línea ferroviaria. Sobresai unos 20-30 centímetros. E a verdade é que os veciños dicen que para maniobrar ali, se entran con un pequeno tractor ou un remolque ou que sexa, isto lles impide bastante e teñen que abrirse moito e ocupar moito a estrada para sair. Entón, se se pudera mover un pouco para deixar todo o que é o ancho do camiño libre, pois sería ideal e sería un beneficio para estes veciños de Fene. Sobre todo, o que queremos facer alusión tamén é que existe un escrito do negociado de Secretaría deste Concello, o número 726 do 21 de febreiro do 2003, sobre unhas alegacións que fixo un veciño deste Concello ao Plan Xeral de Ordenación Municipal deste Concello. Resulta que o alegante propón a apertura dun novo vial paralelo á vía férrea. A proposta, no escrito que nos temos conhecimento, din estimar a alegación. Entón, si se estimou a alegación, a ver en que punto está este tema. Claro que non lles fago a vostedes responsables de todo isto, pero desde o 2003 isto quedou aí deixado da man de Deus e haberá que retomalo, non? Pero bueno, en calqueira caso, esperemos que estes rogos que se lle fan sexan recollidos. Tamén queremos preguntar ao concelleiro de Urbanismo en que punto, de verdade, sabemos que xa hai un acordo para rescisión do contrato, porque vostede nos lo facilitou aos grupos, nos parece xa un avance do que se estivo feito hasta agora, pois nos parece un avance significativo ter xa dado iso. Non sabemos se xa se asinou ou non se asinou esta rescisión do contrato, se xa hai un documento público, sí. Vale. Entón, a pregunta é en que momento estamos do proceso de contratación desta nova revisión. Si vostede nos pode explicar desde esta rescisión de contrato, que xa din que está asinado o documento, en que punto estamos agora? É dicir, que pasos se deron e como se avanzou? Para a concelleira de Servicios, facerlle o rogo de que, como vostede ben sabe, xa levamos un mes de lecer para os máis pequenos en idade escolar, non? E, polo tanto, utilizan os parques públicos deste Concello con moita máis frecuencia que o resto do ano. E, sobre todo, co tempo que temos, o tempo atmosférico que temos, que propicia precisamente que se faga uso destes parques. Pois ben, sabemos que algunos parques, a verdade é que non están o suficientemente mantidos, vamos a decirlo así, pode haber algún incidente en algún deles. Queríamos preguntar tamén, aparte de facerlle este rogo de que con a máxima celeridade, por lo menos nos puntos máis complicados destes parques, no que pode haber dano para os pequenos, que fagan vostedes unha avaliación e que, por lo menos, solventen. Queríamos preguntarlle
No Parque do Río Cádavo, un dos xogos está avalado con cinta da Policía Municipal, ou polo menos está avalado a semana anterior e a anterior e a outra máis. Non sabemos si se vai xa solucionar este problema, van poder disfrutar os nenos desta roda que fai de balancín ou non. Pero tamén vimos que a moqueta ten pliegues en algúns sitios, pois a mellor habería que axustala un poquinho máis, porque se pode tropezar con ela en unha carreira un neno pequeno e mancarse contra un dos xogos. E despois llevamos a facer un rogo e é que neste parque, non un parque infantil, no conxunto do parque lineal, hai unha boca de riego no chan metálica, sin tapa. Eso leva aí moitísimo tempo, non é de agora. Habería que intentar, polo menos, sinalizarla ou ponerlle alguna protección para que ninguna persoa ou ningún neno que vaya por aí correndo tropece con ela porque está por enriba do nivel do chan. É metálica, e se calquera mancase contra eso, pois a ver. Por lo menos o decimos para que non haxa despois que lamentar calquera accidente. Con respecto á Plaza Verde, este grupo municipal saben vostedes que xa fixo intervencións no senso de que, por favor, o suelo, o chan deslizante, se lle faga unha actuación. Vostede dixo que en canto viñera o bo tempo e tal. O noso temor é que o bon tempo xa leva un mes con nós, un mes e medio con nós, non se fixo ninguna actuación, non se fixo... Bueno, eu son máis optimista, leva un mes... No, bueno, a ver, o temor deste grupo municipal é que pase de seguido este bon tempo que temos e que cheguen as choivas e vostede me conteste que hasta que non veña o bo tempo non se pode facer ninguna actuación. Mentres, pois, seguirán esvarando ali os nenos, os maiores, facéndose, mancándose, non? E logo, un apunte que é un robo. Neste parque da Plaza Verde, con moitísima frecuencia, os pequenos xogan co balón de fútbol, ou con balóns, vamos poñer con balóns. Isto é un risco para todas as persoas maiores e pequenas que están sentadas nese parque. É un risco que este que lle está falando o sufriu a semana pasada e esta semana en varias ocasións, que ten que facer coa man así para que non lle dé o balonazo na cara ou nun costado ou que sexa. Habería que poñer un balón, o sea, un cartel ali, facemos o rogo, un cartel ali, non, un balón non, porque entonces xa o suicida, un cartel ali que prohibira o xogo con balóns. Eu penso que igual que se prohíbe o acceso a veces de cans aos parques, pois o de que se prohibira, e que logo a policía local dirá algunha volta por ali no horario que sabemos que frecuentemente está o neno xogando, para facerlle este apunte aos seus maiores, aos seus tutores legais. Eu vou dicir un apunte, mire, eu, experiencia como profesor de educación física, tiven durante moitísimos anos. Pero dime conta no primeiro incidente que vin en unha das clases, dos recreos dun dos centros nos que estive, como profesor de educación física. Un neno deulle un balonazo con un balón de fútbol sala a un pequeno de 3 anos, que non debía de estar ali, era o sitio para xogar co balón. É verdade que o pequeno de 3 anos se metió onde non debía. Pero a partir dese momento, este que lle está falando, o único balón que deixaba para o recinto escolar, fora das clases de educación física, nos recreos, era os balóns de foam, de espuma de foam, que por moito que lle des, nunca lle fan dano a ninguén. Eu digo con sinceridade, eu digo porque foi así, e ainda me congratulo 20 e pico anos despois, cando visito este centro, que siguen coa mesma normativa que puxen eu, como profesor de educación física e como director do centro. Ben, quédese co rogo dos balóns do parque tamén, e da pintura, o tratamento do chan. Perdoe vostede, pero teño tantas cosas por aquí anotadas que
me disculpará, non? Non se preocupen que vou a ser breve, non se preocupen. Ben, ao Concelleiro de Deportes queremos preguntarlle canto costou na súa totalidade, se o sabe agora e nos lo pode decir, senón non pasa nada, o Día do Deporte na Rúa, canto costou o global, non? Lle facemos un rogo, é que unha cosa é que nos diga aquí o global para saberlo todos, ou unha cifra estimada, aproximada, non me dé os céntimos, que non os pido, deme os miles nada máis, pero que sí que lle vamos a pedir é que cando poida vostede, se empresa, por escrito, nos dé a relación de gastos deste Día do Deporte na Rúa, das distintas partidas, incluindo en esta os gastos, non somente os gastos materiais, senón os gastos de persoal, é dicir, de persoas tanto externas como internas do Concello, porque sabemos que a persoas internas do Concello habrá que darlles días ou habrá que pagarlles as horas extras ou o que vostede considerou no seu momento. Yo dicimos por ter máis información, porque estamos a ciegas neste sentido, non? É certo que vostede moitas veces en comisión, agradecémolo moito, incluso aquí en pleno, dá conta dos gastos de algúns eventos que vostede fai, e yo seguiremos agradecendo, pero como deste non nos dixo nada de momento, pois pedimoslo, vale? Quero dicir que está ben, non? Que siga por esa línea. Ben, con respecto ao Concelleiro de Educación, queremos facer, o Grupo Socialista quere facer o rogo de que planifique vostede con tempo suficiente a constitución do Consello Escolar Municipal. Estamos no primeiro día do mes de agosto, faltan 31 días para que se inicie o curso escolar, e nos gustaría que, cando menos no primeiro ou no segundo mes do inicio do curso escolar, este constituído legalmente o Consello Escolar Municipal e teña, cando menos, a súa primeira reunión. Para a Concelleira de Servicios, pois este grupo municipal desta vez non lle vai a preguntar pola sinalización luminosa dos pasos de peóns. Ímola deixar descansar porque xa vimos algunha actuación e de verdade que está ben, pero xa sabe vostede que hai outras que... Non, vamos... Bueno, me gusta que se lo tome así, bueno, pero, en fin, que xa sabe usted por onde vou, e non lle vou facer ninguna apunte. Perdón, pasolle agora a palabra a miña compañeira María. Ben, este grupo quere agradecer a petición do PP de mellora do aparcadoiro detrás da Praza Verde, petición que xa realizamos desde este grupo en varias ocasións, non só para este aparcadoiro, senón para outros tamén, como da Rúa da Fraga ou incluso o que está na Avenida Tarrío. Esperamos que, se a demanda é unánime, terá máis peso para que o Goberno local faga algo. En relación ao tema dos aparcadoiros, queríamos preguntar polo estado da moción aprobada no pleno de mes de maio para solucionar o problema do aparcadoiro en Avenida Naturais. Nos acordos aprobados por unanimidade estaba a redución do horario de carga e descarga, o estudo de viabilidade de zonas de estacionamento regulado e a busca de novos espazos de aparcamento. Queríamos saber como está este tema e se houve algún avance. Tamén neste pleno do mes de maio aprobouse cos votos a favor do BNG, do PP e do PSOE e a abstención de Esquerda Unida a moción para poñer en valor a cultura urbana e os murais como expresión artística e turística no Concello de Fene. Aquí tamén nos acordos se contemplaba a promoción turística dos murais, a colocación de placas explicativas en cada peza ou o apoio ao colectivo Perla Mural Fest. En este sentido, as preguntas que temos son as seguintes. Que se fixo para cumprir cos acordos aprobados nesta moción? En que consiste o apoio, ademais da subvención nominal, se hai apoio á entidade Perla Mural Fest, que celebrará dentro dos días un ambicioso festival? Tamén no apartado de preguntas, quixéramos saber se o Goberno local fixo algo ao respecto dos rogos que este partido fixo sobre a instalación de material lúdico e deportivo no patio interior do edificio que alberga o Centro Aspaneps. Nesa ocasión, nese pleno,
O concelleiro comentou que tomaban nota e quixéramos saber se realmente teñe pensado facer algo, ademais de apuntalo na súa senda. E, finalmente, no apartado de rogos, queríamos engadir a petición de colaboración institucional efectiva coa entidade Seitura. A Asociación Seitura é unha asociación sen ánimo de lucro que traballa polo desenvolvemento local para as zonas de Ferrolterra, Eume e Ortegal, ademais dos concellos de Miño e Vilarmaior. E o Concello de Fene está adherido e paga a súa correspondente cota anual, pero, sin embargo, nunca obtivo ningún beneficio da súa participación nesta entidade. E esta entidade, según se desprende da memoria de actividades do ano 2023, axuda a promover o emprego e o emprendemento coa tramitación de axudas e subvencións diversas. No ano 2023, por exemplo, tramitaron 10 axudas por un importe de máis de 600.000 euros para proxectos como un centro de día de maiores en Cedeira, as hortas do Mosteiro de Santa Catalina de Ares, a mellora do labirinto de Vilarmaior ou a ampliación das instalacións dunha empresa de enxeñería das Pontes. Pensamos que participar activamente con esta asociación beneficiaría ao emprego e aos emprendedores que temos no Concello de Fene, porque pode aportar subvencións e axudas para as súas ideas de desenvolvemento. Ademais, desde esta entidade coordinan a organización de cursos de formación sobre finanzas, que son cursos de balde para a cidadanía que oferta o Banco de España a través da súa sucursal na Coruña. Estes cursos van desde a planificación das finanzas persoais, que é saber a hora de pedir unha hipoteca ou financiar unha compra, consellos para prever a fraude en operacións financeiras. Perdón, María, pero a pregunta, o rogo, digo porque senón non... Sí, remato, sí. Estaba rematando, xa. Simplemente estaba poñendo antecedentes para as persoas que non coñezan esta entidade. O rogo é que o Concello se implique na difusión das posibilidades de desenvolvemento local da Asociación Seitura e tamén que aproveite esta oferta de cursos formativos que son de balde para a cidadanía do Concello de Fene. Nada máis, gracias. Moi ben, pois, moitas grazas. Vamos a ver. Vou contestar eu xa, empezo eu con 4 ou 5 cousas por aquí. Sobre o aparcadoiro que comentaba o voceiro do Partido Popular, da Praza Verde, efectivamente, o tema de sinalización, tomamos nota para sinalizar. Respecto ao que comentan de unha capa de riego ou algo, vamos a ver, como saben, a cesión é por un tempo determinado, 4 anos. Para iso ten que haber un informe, como houve un informe dos técnicos do Concello, dicindo canto podemos gastar en eses 4 anos para acondicionar esa zona. Co cal estamos limitados nas obras que se fan ali. E por outro lado, temos un problema a maiores, que, se vostedes lembrarán, se fixo esa actuación casi en dúas partes, por unha sencilla razón, porque tardou Augas de Galiza, temos que ter autorización e tardou máis de un ano en concedernos a autorización. Co cal, calquera outra actuación que fagamos ali, temos que ter moito cuidado porque Augas tenemos que pedir unha nova autorización e, bueno, claro. Entón, de todas formas, se está mirando que a solución que se lle botou, un formigón, bueno, non me acordo como lle chaman exactamente, ve a posibilidade de, facer unha nova actuación intentando botar algo por riba que limite o polvo, non? Despois, por outro lado, comentaba tamén sobre, que creo que xa lle comentou como dicía o concelleiro, do edificio que hai ali pegado. Efectivamente, se tuveron varias reunións cos propietarios, cos donos, e finalmente conseguiron traer as escrituras de obra nova, de división horizontal, toda a documentación que está ahora nos servicios técnicos para ver si... Bueno, para ver non, en principio todo vai indicar que teñen que facer a cesión en escritura notarial para poder facernos cargo por parte do Concello de todo desa actuación. Entón, están, bueno, levaban moitos anos, non sei, levaban así 30 e pico de anos, me imagino, e polo menos ahora xa está posto en marcha.
Quero agradecerlle realmente ao voceiro do Partido Popular a intervención referido ao que é os servicios técnicos do Concello, no que se refire a profesionais privados para poder avanzar. Eso, desde logo. Por outro lado, preguntaba, e para máis isto tamén, sobre a demanda dunha comunidade. Vamos a ver, a comunidade se trata da comunidade onde se comprou o baixo e non deu tempo, pero hai discrepancias, e moi importantes discrepancias, xa entre o anterior propietario e varios veciños coa propia comunidade nas cotas de comunidade. Hai un problema aí que teremos que solucionar, non deu tempo de solucionalo e teremos que facer unha reunión precisamente con o antigo propietario, con un letrado que xa mirou ese asunto, porque non coincide o que se ten que pagar. Por eso se esperou a que ese moritorio a pagar, lóxicamente, para non meternos en máis gastos, pero pode haber unhas diferencias, ou hai, de feito, unhas diferencias de interpretación importantes. Sobre o do punto limpo, vamos a ver, sobre o do punto limpo que lembrou vostede, que eu xa casi nin me lembraba, do tema da mancomunidade, pero vostede lembrará que a Diputación Provincial e o presidente da Diputación era que non podía xestionarse desa forma. Entón, agora, lóxicamente, levamos axudicado desde o ano 22 a empresa. A delegada, outro día, deu unha información relativa a isto. Nos comprometimos con ela, que terei que falar, intentarei falar hoxe outra vez con ela, porque xa a empresa contestou ao que me comentaban e parece ser que hai unha mala interpretación entre a empresa e os novos personal que ten a Xunta en ese departamento. A empresa di que está todo listo e que xa contestaron a todo. Entón, a ver se o deixan listo dunha vez tamén. Sobre o tema das sendas, a diferencia está clara, unha é de 1 km, 1 km 100 e outros son 250 metros. Co cal, e en a zona que me comenta vostede, en esa zona de Barallobre, tamén hai moito peón que circula por ali, non? Pero bueno. Despois tamén comentaba a baixada ao Peirao de Maniños, comentaron. Pois, ainda que non estaba na orde do día, tamén se lle fixo mención á delegada, porque ese tramo, esa AC-134, é da Xunta de Galicia. E leva sin ninguna actuación, pois fai moitísimos anos. Tamén tomou nota deso para ver que se podía avanzar en ese sentido. E eu creo que da miña parte nada máis. Pasolle a palabra á concelleira de Servicios, que creo que ten algo por aí. Policía, un informe de policía, non nada. Parques públicos, sí. Referente ao parque do Río Cádavo, falta un tornillo nun columpio e nestes momentos a empresa que colocou o columpio para que sexa homologado e certificado non o tiña o tuveron que pedir, estaba tardando un pouco, pero xa me comunicaron que na semana que ven será posto esa parte que lle falta, que simplemente foi un tornillo. E o da moqueta, miraremos, outro día non tiña nada, porque estuvemos ali ademais, pero miraremos se hai que axustala. Eu creo que casi todo despois foron rogos, polo que entendo, foron rogos. O que sí, aínda que seguramente contestará a miña compañeira con referencia ao Perla Mural Fest, podo asegurarlle que a colaboración que está habendo con esta asociación para o próximo evento que terán da semana do 12 ao 18, ademais da miña compañeira que por promoción económica prestalles todos os días, absolutamente todos os días, veñen por aquí a falar con ela, pois desde os cartéis hasta contenedores, vallas, vamos a colocar auga, vamos a limpeza, es que absolutamente todo, absolutamente toda a colaboración do Concello. E creo que para mí non había nada máis. Todo eran rogos, entendín. Concelleiro de Urbanismo. Entendo que o Partido Popular fixo rogos, excepto
eran rogos, non? O tema do Pexón era todo arquitecto externo, eso é todo, e agradezo a disposición e as propostas en relación ao tema da oficina técnica e a ver, nesa línea estamos traballando, temos informo que se saiba, pechou o prazo aí, non me acordo se 12 ou 14 persoas nunha lista que se abriu de urxencia e a ver se podemos, entre unha cousa e outra, dar solución. E o PSOE, bueno, creo que preguntou só en que punto se encontra o Pexón. Pois estamos pedindo ofertas para a redacción dos pregos. Porque ese é o punto de inicio, claro, contra unha contratación externa dos pregos técnicos e administrativos do Pexón. Porque sin iso mal vamos. Gracias. Concelleiro de Promoción Económica, Bueno, aparte de todo o que están pedindo para poder levar a cabo no tema do Perlamural FES, nos distintos actos onde participa o Concello, como foi Primavera no Camiño, neste caso en Equiocio, se levou toda a información que eles nos facilitan e incluso camisetas para ter disposición durante o tempo que están neste caso no Equiocio. Penso que o ano que ven teremos máis posibilidades de estudar máis opcións. Esperamos que isto seña un éxito porque todo está saindo ben. Me parece que temos algo para deportes. Hola, bo día a todos e a todas. Bueno, pois en canto a pregunta do voceiro do Partido Socialista, unha idea aproximada do orzamento total do deporte na rúa pois sai sobre uns 17.000 euros, dos cales gran porcentaxe van no que é a tirolina e as camisolas, que aí onde están son xa 3.000 euros entre a mercar a camiseta e a serigrafía, que sí que é certo que colabora os rapaces e as rapazas das Panés coa serigrafía a cambio de horas na piscina, e bueno, o que sí que é certo é que hai un gasto tamén en persoal, monitores de Sedega que colaboran e axudan a organizar o evento, e o que é un pouco, dende o meu punto de vista, algo máis flagrante, que a iso xa hai que dar unha volta, é que xente, membros de asociacións e clubes de Fene, que a gran maioría, por non decir prácticamente todos, colaboran de forma gratuita no deporte na rúa co seu deporte, posto que, bueno, xa reciben subvencións ou nominativas ou de concorrencia. Hai xente que sí cobra por esa, monitores de asociacións e clubes de Fene que sí cobran por esas horas do deporte na rúa, e eso sí que lle tiñamos que dar unha volta. Pero vamos, que a maior parte de gasto reside nas camisolas e na tirolina. De todas formas, para o próximo pleno ou comisión xe traio todo máis detallado. Por a miña banda nada máis, grazas. Penso que queda algo de concelleiro de ensino. Era un rogo, sí, perdón. Pois creo que non sei se queda algunha cousa pendente. Queda saber se hai algunha novidade respecto á moción dos aparcadoiros ou aparcamento na Avenida Naturais. Dos exercicios que... En relación a buscar terreos, si falamos con moitos propietarios, pero hai diversos problemas que non vos vou explicar no pleno, e na reunión que tuvo o alcalde coa delegada da Xunta tamén se tratou de habilitar a parada da Porta do Sol de enfrente ao cuartel de Guardia Civil para o transporte, porque a xente que ven en coche e aparca en Fene dalle igual aparcar máis arriba que máis abaixo, é dicir, unha vez o que quere vir a coller o bus aquí, non? E aparte que hai xente dali que tamén podría coller o bus sin ter que mover o seu coche, é dicir, sería buscar unha segunda alternativa, e en esa zona tamén hai espazo no Arcén para aparcar algúns coches que sí que non estorban, porque non hai comercio, é dicir, os veciños dali as casas teñen as súas propias entradas, os seus propios espacios para aparcar. Entón, que si 10 ou 15 ou 20 aparcan ali, xa non aparcan aquí. É que é a cuestión, ser capaces de sacar
pois unha parte dese tráfico, dese aparcamento temporal de mañán de aquí, non? E non sei se en relación a eso o alcalde tiña algunha información máis, pero bueno, un pouco era eso, buscar fincas alternativas para, que sei que non son do seu gusto, pero é o posible, e duplicar a parada para poder ter outro sitio máis céntrico, pero que permita tamén parar. Eso sí que quedaban máis da Xunta de ver a posibilidade de xerar esa parada aí, non? Ben, pois, se non hai nada máis, damos por rematado o pleno de hoxe. Moitas grazas a todos e a todas.